Ola, que tal? Benvidos. Con 4 analistas abordamos unha semana máis a actualidade de Santiago, de Galicia, de España, tamén algo de Portugal falaremos hoxe, e para elo me acompañan nesta mesa Marcelino Agís. Que tal, Marcelino? Que tal? Catedrático de Filosofía da Universidade de Santiago. Xoan Bascuas. Que tal, Xoan? Hola, que tal? Profesor tamén de Traballo Social da Universidade de Santiago. E pola miña dereita, Ana Martínez. Que tal, Ana? Hola, moi ben, Luis. Xornalista, delegada da Axencia EFE, e Xosé Antón Pereiro. Que tal, Pereiro? Perozo. Perdón. Sí, ben, moi ben, moi ben. Perdón ese lapsus, pero como hai moitos Pereiros tamén na profesión e ademais son ilustres, non creo que se sentase mal a comparación. En absoluto. Ben, pois Perozo é xornalista e escritor. Pois empezaremos por Santiago, como é costumbre, e o alcalde anunciou que para o próximo xoves se vai a celebrar o pleno para municipalizar, para conceder para rescatar ou para asumir a grúa, o servizo da grúa e o servizo da hora. Nestos momentos, os grupos da oposición aínda non teñen decidido cal vai ser o seu voto, porque hai informes, así como, bueno, en principio, tanto BNG como o PSOE podían ser favorables, e o PP tampouco descartaría a que este servicio o fixera directamente o Concello, pero hai informes de distintos órganos municipais que o cuestionan ou que poñen algunhas pegas. Entonces, entre eles, pois, a intervención, tamén persoal, tamén a secretaría, e agás a asesoría do grupo da Comisión de Goberno, do grupo de Goberno, que, bueno, pois é o máis favorable a que se poida municipalizar neste momento, pois os demais pois poñen pegas. Bueno, supoño que o próximo xoves sairemos de dudas, sería unha aprobación inicial e además sería condicionada tamén a unha sentencia, o sea que a cuestión está moi complicada da que falamos, digamos, os aspectos técnicos xa nas semanas pasadas. Eu lles quería preguntar hoxe, bueno, como ven isto, si é convinte municipalizar ou non, e tendo en conta pois, todas estas dificultades, si non convería máis o mellor esperar algo. Marcelino, empezamos por ti. Sí, eu desde logo sería partidario desta opción por varias razóns. En primeiro lugar, porque se trata de uns servicios que teñen certa complexidade e levan aparellado unha cantidade importante de persoal e, polo tanto, municipalizar un servicio que así de primeiras pois é costoso, require unha cualificación, etc., sempre hai que pensalo. Por outra parte, non se dan as condicións polo que estamos vendo de un acordo entre os grupos municipais, non só entre os grupos de goberno e algúns grupos máis afíns ao goberno, senón nestes momentos penso que hai un desacordo en todos os grupos da oposición, entre outras cousas pola razón que mencionabas, porque hai algúns informes privados que o alcalde e o equipo de goberno manexan e que avalan este tipo de externalización, pero os informes técnicos do Concello, os informes técnicos xurídicos, digamos, non están nestes momentos pola labor e, polo tanto, as principais ferramentas que garanten a viabilidade legal e técnica dun proxecto non se están cumprindo e a oposición, obviamente, ten que ter dúbidas sobre un asunto, insisto, que é un asunto complexo porque conleva un equipo de persoal e conleva unha complexidade organizativa que eu non dubido que o municipio poida realizar, pero, bueno, non se pode facer de boas a primeiras. E, por outra parte, creo que tamén hai pendente un proceso xudicial da concesionaria actual, polo tanto, son moitas as razóns que aconsellan prudencia e se cadra non se está tendo o sosego e a prudencia necesaria. Si, o sea que, ao mellor, pois habría que esperar un pouquiño máis, Perozo. Bueno, vamos ver, aquí isto, creo que xa o tratamos máis dunha vez, ideolóxicamente, todos deberíamos de estar de acordo con que os servicios os impartira o Concello. É dicir, os beneficios de un servicio, de un imposto por utilizar como aparcamento as rúas, eu creo que debería de ser un beneficio para o Concello no 100%. É dicir, o Concello debería de tener capacidade para poder xestionarlo sin ningún tipo de problema como se xestiona outro tipo de historia. É dicir, o da externalización, que foi unha
necesidade do pasado na que, bueno, por o funcionamento de como eran no pasado os concellos e as dificultades que había técnicas e de personal levaron a externalizar el agua, a basura, todo. E lo que conlevou todo eso alrededor de outras prácticas que agora non veñen ao caso, bueno, pois hoy aconsellaría que en un momento no que os recursos económicos dos concellos están como están, volver a recuperar todos eses servicios que os poden exercer sería estupendo, porque entrarían máis recursos nos concellos. Que sucede? Sucede o problema de persoal. O sea, os concellos non poden ampliar persoal. Terían que crear unha empresa, o concello tería que crear unha empresa para poder contratar o persoal e que esa empresa sexa a que teña capacidade para xestionarlo. É dicir, con a plantilla actual dos concellos é imposible que podan levarlo adiante. Por lo tanto, terán que ver esa alternativa. Non hai outra alternativa. Pero eso pode ser posible. Eu non lle vexo a eso ningún problema máis alá das indemnizacións que pode haber agora para que a empresa que está exercindo ese traballo o deixe de facer. E, por outro lado, o concello seguramente tería que asumir a todo o personal que está traballando nesa empresa externa do propio concello, como son as empresas de turismo, as empresas tal, que suelen ter os concellos. Entón, eu non lle vexo máis problema político que querer poñerse de acordo. Esa é unha. E a segunda cuestión, pues sería que, bueno, a empresa que cree o concello absorbe esa empresa externa e se pode xestionar exactamente igual. A agua, a recollida da basura, todo, a grúa, todo é... A cuestión é que, tal como está agora mesmo a lei de régimen interno, en la cual a reposición de funcionarios sigue sendo cada vez menos funcionario para os concellos, para todo tipo de administraciones, como si la administración se fixera sola, pues a mí me parece unha aberración que lleva a que as administracións e o Estado están cada vez creando máis paro e non crean reposición. Pois non sei, haberá que ir a empresas municipais ou empresas autonómicas que fagan ese traballo que se fan as privadas. Porque se as privadas teñen un 20% de beneficio, por que non pode ter ese 20% de beneficio o propio concello ou a propia administración? Non sei por que non. Xoan, este problema leva coleando desde hai moito tempo e tampouco é tan doado resolvelo, non? Apuntou ahora Marcelino unha cuestión básica que por unha banda está un compromiso electoral de Compostela Aberta por remunicipalizar ou xestionar directamente o servicio da hora e do guindastre e, por outro lado, está o da execución dunha sentencia, non? Claro que os informes xurídicos que apuntabas na presentación pois levantan moitísimas dúbidas que hai que ter moi presentes para tomar unha decisión correcta. Por exemplo, o da subrogación de personal. Non temos a certeza de que se poda subrogar o personal, a non ser que ao mellor se poda buscar unha fórmula semellante ao que te apuntabas, que TUSA ou unha empresa municipal sexa quen se faga cargo desa actividade e que entón esos traballadores podan quedar subrogados aí. Pero hai máis. Ou crease unha empresa nova. Claro, hai máis tamén, é que non hai unha partida orzamentaria na proposta de orzamentos deste ano onde se dé conta da execución de gasto para asumir esa proposta, non? Mesmo o informe da Asesoría Xurídica da Xunta de Goberno, no último informe, indica que hai que ter prudencia e non se poden tomar decisións de carácter irreversible, non, neste sentido. Por outra banda, é que a sentencia saiu en setembro de 2015, pode ser, non? En 2015 saiu, non recordo exactamente cando, e, por tanto, desde aquela xa houve 5 prórrogas. Se se quería ter actuado, ao mellor había que buscar o consenso xa con certa anterioridade. Lémbrese que acaban de aprobar os orzamentos co apoio do BNG e que agora mesmo podería haber unha maioría suficiente entre as dúas forzas políticas para que se procedera a esa remunicipalización ou municipalización, como se quería chamar. E, sin embargo, non se foron xerando esas vías de acordo. A finais do mes pasado, houve unha xunta de goberno que non se lle deu conta a ninguén, nin os medios de comunicación, nin as forzas políticas da oposición, para levar ao pleno agora isto. Eu creo que tamén hai a obriga de dar a ver que se quere cumplir cunha promesa electoral, pero ao mesmo tempo é ser moi consciente das dificultades que implicaría cumplir con esa resolución, con esa promesa electoral e, consecuentemente, tamén se debuxa un escenario negativo para executar esa promesa, non? Porque eu teño a certeza de que tanto no Bloque Nacionalista Galego, no Partido Socialista Obrero Español,
como en Compostela Aberta e non sei no Partido Popular, estaría a vontade para que se remunicipalizara o servicio. Entón, por que non se puido facer? Non? E, por certo, a outra cousa que está coleando aí, e é que a segunda empresa, quedou segunda no proceso de adxudicación no 2012, tamén di, ollo, que foi o que puxo a denuncia, que eu reclamo que se me conceda a adxudicación, e se non se me concede, eu vou pedir que o Concello de Santiago me abone 600.000 euros. 600.000 euros para un Concello como de Santiago tampouco é cousa pequena. Sí, bueno, é que precisamente terá parece... razón ou non terá razón. Claro. Parece que ese acordo vai ser condicionado a sentencia que salga en función desa empresa que decimos que falamos. Xa houve 3 requerimentos para a execución para desa sentencia, porque non se fixo. Sí, e, bueno, non sei, quedanos aquí, pois, Ana, de comentar este asunto, pero realmente dá a sensación, penso eu, de que debería se haber traballado máis, porque, como decíamos, aí levase casi 2 anos ou 2 anos con este asunto e aínda non está todo preparado. Nestos días coñecemos estes informes que ao mellor xa podían estar feitos tamén pedidos moito antes, que non nos fixeran os funcionarios. Pois eu coido que a situación entre os grupos que forman parte da Corporación Municipal é a mesma que se está vendo aquí, que Compostela Aberta di que foron 16 meses dando pasos e que o pleno non é prematuro, pero no referente á totalidade dos grupos teñen dúbidas sobre ese impacto económico, sobre o expediente que ven incompleto, os informes evidentemente que non se coñecían, e logo está que non se esperou a resolución judicial do recurso presentado pola empresa Doal, por eso eles alegan que o que se faga non ten carácter definitivo, pero porque non o pode ter, precisamente por este contexto. Sí, e, bueno, entonces, prisa non, porque xa levamos 2 anos, pero creo, non sei se era o Partido Popular ou algún partido decía que bueno, que como estamos a punto de chegar ao Ecuador do mandato, pois o alcalde ten que presentar algo, pois hasta de agora, pois así, non houve nada destacado, non sei se coincidís un pouco con esta apreciación. É que, vamos a ver, hai dúas condicións que se deben cumplir necesariamente e non se cumpren. Unha delas é contar co conxunto dos informes técnicos ou técnicos xurídicos. Non vale solamente ter un informe encargado a un abogado ou unha empresa contratada polo propio Concello, non. É que os Concellos teñen equipos técnicos que son de alguna forma o alicerce sobre o que debe basarse e fundamentarse unha decisión política deste calado. E, en segundo lugar, o que decía Xosé Antonio Perozo, o acordo. Por que non nos puxemos de acordo? En este tema, como en moitos outros, existe a posibilidade de chegar a un acordo, pero que non pode se convocar un pleno a unha semana vista, non ter ningún tipo de apoio para secar adiante a medida, non? Entonces eu creo que pasou o tempo, pero non se traballou o suficiente para chegar a un acordo, explicar aos grupos, aos máis afíns ou a todos, as ventaxas que pode ter municipalizar este tipo de servicios, a hora, a grúa, etc. É dicir, que sona a precipitación. Eu creo que soa a matar o asunto. É dicir, se o asunto non vai adiante agora, queda morto e sempre haberá a alternativa de decir aos electores non foi adiante, non porque nós non quixéramos, sino porque non pude ser. E a partir de aí convócase novamente a concesión, dáse a concesión por os anos que sexa, e aquí paz e logo gloria. Pode ser, claro. Eso, bueno, pensando mal. Eu tento pensar mal en este tipo de historias. É dicir, non hai acordo, non hai posibilidade, pero que non quede por min. É dicir, presentamos... Porque, además, é unha cuestión que electoralmente é moi de parroquia, é dicir, cuántos son os electores que na cidade lles importa que o servizo da hora o leve o Concello ou leve o partido do goberno ou leve o goberno municipal. Eu creo que eso é un foete que lles estive entorpecendo durante 2 anos e chegou un momento que dixeron vamos rematar isto, porque isto podre, e cando isto empodreza, pois entón sí que vamos a ter problemas. Chéirame por aí, vamos. Eu tamén creo que unha desas cuestións políticas para os parroquianos de cada un dos partidos políticos, non? Porque se nos poñemos a preguntarlle á cidadanía de Santiago se é consciente ou coñecedora de que existe unha sentencia que revoca o concurso, non o saben. E moitos menos os que poden saber cal foi o que motivou que haxa esa sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, non? Entón,
Aquí, a parte de gañar novo electorado, ten que intentar manter e conservar os propios. E Compostela Aberta ten un programa electoral que ten que facer valer. E eu vexo que efectivamente vai ser moi complicado que poda facer valer. Un dato, a reunión que hubo cos traballadores da concesionaria foi, non sei, hai menos dun mes, creo recordar, e foi a petición do comité de empresa, se eu teño a iniciativa ou a vontade de efectivizar ese proceso de negociación, de conversas, de crear un caldo de cultivo que poda materializar a remunicipalización do servicio, terei que falar con todos os axentes afectados, nomeadamente cos traballadores, non? Que ademais se ten argumentado en algunha ocasión que parte desas 5 prórrogas son como consecuencia para darlle garantías na percura dunha subrogación. Bueno, pero se non falaches con eles, non? Entón, eu creo, e isto sí que evidentemente é unha opinión e polo tanto susceptible de ser criticada, non? Creo que aquí hai o que no cine de Hitchcock se chamaba un MacGuffin, non? Eu lanzo esta idea na que se van a aferrar todos os meus fiéis seguidores, a xente que me apoia, pero realmente sí que non o vou poder executar. Consecuentemente tamén vou obrigar a esas forzas de esquerda que compiten comigo pola esquerda a que se retraten. Non? O que opino o Partido Popular vai dar igual, non digo ahora de tomar a decisión, sino na cuestión da fotografía que se poden sacar no pleno. En este punto de xiro, xa que falamos de cine, en este punto de xiro do asunto, se as outras forzas aproban que se leva adiante, van poñer a Compostela Aberta nunha situación complicadísima. Pero a pregunta que quero facer é... Sí, non, correcto, pero que eu fago unha pregunta máis. Se a decisión que se ten que tomar debe ser con carácter reversible, por que non se espera para tomala? Por que non se espera para tomala? E logo eu engadiría unha última pregunta, porque aquí a pregunta do millón é canto lle vai costar isto aos cidadáns composteláns, porque unha empresa pode defender probablemente o servicio con dificultades. O mellor, desde o punto de vista municipal, é bastante máis complicado de rentabilizar, defender, etc. E quen acaba pagando todo o problema de unha xestión imperfecta? Os cidadáns. Pero eu, Marcelino, non estou de acordo con que a xestión municipal sexa máis imperfecta que a privada, Cuidado, non. Eu non estou de acordo. Eu o que digo é que, perdona Luis, eu que digo é que o municipal debe ter os elementos necesarios para poder facer esa xestión. No, só quería apuntar que creo que ademais unha das pegas ou que lle poñen algún destos informes técnicos dos servicios era precisamente que non había estudios feitos de como era o privado e como era o público. Entonces que tamén falta, que aínda falta bastante por... Hai máis dúbidas. Que hai máis, aparte máis. De que son os parquímetros que están instalados na cidade? Esa era outras, hai moitas cuestións aínda que non se saben. E unha vez que se revoca a concesión, que ocurre con esos parquímetros? Hai que pagalos a concesionaria? Non hai que pagalos porque se entende que están amortizados? Bueno, eu estou dicindo que son da empresa, non estou seguro, Son de Setexa Parque. Son de Setexa Parque, porque... Se algún informe municipal iba nese sentido. A última renovación que se fixeron de todo, creo que foi unha decisión moi municipal. É dicir, eu recordo que foi sendo Albino Aldrei concelleiro de tráfico. Non sei exactamente como é o tema aí, debe haber o sistema, non sei exactamente, non o teño claro, non? Pero a decisión sobre todo ese tipo de historias se tomaba municipalmente, ou se toma municipalmente. O sea, que non é solamente unha cuestión de... Isto tiene que estar no prego de condicións. Sí, ten que estar como é o tema, non o sei. Sí, pero a cuestión é, non vou tanto polo que viña no prego de condicións, é a dúbida que eu formulo. Alguén sabe como hai que proceder con todas as instalacións que fixo Setex Parque para dar prestación do servizo? Que pasa con eso? Hai de que indemnizalo? Enténdese que está amortizado como consecuencia de que ao longo destes anos estiveron recaudando cartos? Creo que non hai certezas. Se non hai certezas, non actúes. Iso debe estar todo en prevención, porque isto, moito privado, pero cando hai que pintar as rayas do chan, quen as pintas é o Concello. Moito privado, pero se hai que facer un tal de renovación de tal, eso fai o Concello. É dicir, que eu sempre pensei que o Concello puña el negocio e as hermanas Coprovis puñan a man, pero bueno. Bueno, non é, hoxe sabíase de outro servicio que era do transporte público, que parece ser que aí o Concello xa vai continuar sendo adjudicado a unha empresa, non? O sea, que xa renuncia tamén nese caso, ou non o intenta, non digo que renuncia, non o intenta xa municipalizar, o sea, bueno, esa que era un pouco
a filosofía e o compromiso político de municipalizar tamén fora xa hai tempo cos comedores escolares que se falara e outras cuestións. E entonces, bueno, pois agora queda isto. Eu supoño que o próximo xoves sabremos a primeira parte e a día de hoxe, claro, os grupos municipais o resto non o teñen claro, faltañes toda esta información e creo que eso, que esta mañá pois aínda non tomaran unha decisión, non están esperando a... E que eu teño certeza de que tanto o Partido Socialista Obrero Español como o Bloque Nacionalista Galego están pola red de municipalización porque, cando menos, algún deles levou na súa proposta programática, non? Que lles impediría a apoiar isto? Darlle unha carta de valor á forza de goberno? Pois é unha cuestión menor, porque se aí a beneficiar a cidadanía, porque na municipalización acontecería unha cousa, que esta marxe de beneficio que indicaba Perozo podría reducirse nos prezos e sería máis asequible para a cidadanía facer fronte aos pagos pois da tarifa horaria da hora ou dos pagos por sanción do guindastre, non? Sin embargo, non vexo por que se van a opoñer. Non se opoñerían co argumento político, estrictamente. A cuestión é que cando se toma unha decisión deste calado, hai que ter certezas que non se teñen agora e que non entendo que se o propio informe da asesoría xurídica da Xunta de Goberno e se indica hai que ter prudencia e non tomar decisións irreversibles porque non se espera a ter as certezas para tomar unha decisión, máis cando ainda estamos pendentes de execución dunha sentencia. É un sarillo tal que é mellor ir desmadexando todo o sarillo para actuar. Que pese a que todos apoiarían, falta o impacto económico por calcular o completo. Máis cousas, efectivamente, porque do personal tampouco é manco, ter a certeza de No, que o personal... tasa de reposición, claro. O do personal, Non o me refiero a personal tasa de reposición. O Concello non pode facerse cargo dese personal, a non ser que se faga cargo unha empresa municipal. Sí. Claro. Pero o Concello non pode facerse cargo dese personal, porque a tasa de reposición non te lo permite. Sí. Non te lo permite. Por eso falaba de que fora susumido por outra entidade municipal. Si se crea unha empresa de la hora, como hai en moitos concellos, ben digo, hai empresas da hora e hai empresas de... Ou algunha empresa existente que, mudando tamén o seu obxecto social, podería facerse cargo. Vamos, que neste caso, lo máis probable é que fora así, porque incluso o transporte público, que fai o leva unha empresa pública, pero o transporte público é unha concesión a un transportista, es decir, non? O sea que... E non temos máis aló, porque a de turismo esa só faltaba que en Colsa tamén se fixera cargo de los parquímetros e la empresa de urbanismo e tal que había, que funcionaba moi ben, chegou o señor Conde Roa e a quitou porque non lle servía para os seus intereses personales, non? É dicir, en fin, este tipo de historias. Eu a visión que teño así en plan de mal pensado, é dicir, señores, hai que darlle o carpetazo a este asunto para que non nos lo pidan logo máis adiante. Os culpables son eses que se sentan en la bancada de enfrente. Ahora, como os da bancada de enfrente, porque eu escoitei que incluso o Partido Popular estaría dispostos a darle o voto, como lle den o voto para a municipalización, teñen un marrón en riba que non lle quitan nos 2 próximos anos. A pregunta que fago é, quen vote nese pleno un acordo e resulta que despois de esa decisión se derivan consecuencias xurídicas? É o presidente, é o goberno. Claro, porque ti, non simplemente abstente, ti abstén. Claro, por eso digo. Abstención sí. Abstención sí. Ti te abstens con la abstención e o están aprobando con sus votos. Correcto. Claro, se pode dar la divertida situación de que se absteñen todo e eles tamén. No, o que pasa é que creo que un pouco se queren curar en saúde dicindo que, bueno, aprobamos isto, salvo que non sea legal. Bueno, entón, que non é... Levar eso falando así... Eso é ni Pérez Fernández e Muñoz Seca, é unha tracanada total. Claro, pero creo que un pouco vai nese sentido a proposta o pleno, non? Bueno, vamos a pasar a outro asunto. Isto, como digo, pois a próxima semana, o xoves, saberemos algo máis, esperemos, non? Vamos a pasar a outro asunto, a Galicia, donde, bueno, desde hai tempo xa o falamos aquí varias veces, o tema da transferencia de competencias a Galicia da titularidade da autopista da AP9, pero, bueno, o novedoso, isto aprobouse por unanimidade a pasada semana, que agora irá ao Congreso, pois parece que a tramitación pode tardar 2 anos ou bastante tempo, pero o máis novedoso é que o grupo que promoveu, que foi o BNG, que tuvo esta iniciativa, agora non pode defender en Madrid a súa proposta, non? E os demais que se adheriron e aprobaron por unanimidade a todos, pero os tres, e iso, bueno, pois Ana Pontón facía declaracións así bastante duras estas semanas, Perozo. No, bueno, eu creo que estamos en outro tenderete de lo mesmo, es decir,
Es un mare magno el que temos montados con este tipo de historias que al final socialmente non levan a nada. Hai non sei cuántos anos el difunto Manuel Fraga Iribarne, en vez de liberalizar la autopista, que é o que correspondía, deulle unha concesión de 50 anos máis, non sei cuántos, o sea, un disparate absoluto que estamos todos pagando. Agora que queremos, o sea, que volva a xunta, volva non, o sea, que veña a titularidade para que para ganar hai cartos que se van a repartir ou nos van a costar cartos, non sei, que lo expliquen. Eso é para xestionar mellor ese Sí, servicio, xestionar? non? Supoño, Pero non? como non, pero que pasa? Que vamos a indemnizar a la concesionaria para que se quede la Xunta con el tema? No, claro que no, entonces, esa non é a cuestión, non. Pero que A cuestión é xestión... ter a titularidade, ser o, digamos, o responsable de que eso que? funcione, eso é dunha empresa, claro. Claro, pero es que vamos... Non se vai expropiar, quero No, decir. exactamente, Non se pues, vai expropiar. entón, isto é fogos artificiais. A ver, Sí, o que se pero o reivindica tema- en primeira instancia é a competencia. Non a titularidade da AP9, pídese a competencia. a non? Competencia aí. E eu creo que sería desexable, que ademais creo que nos casi 8 anos de goberno de Feijóo sería a primeira transferencia de competencia que se efectúa. Non hai ninguna competencia transferida en todo este período. É o máis pobre dos tempos desde que hai Estatuto de Autonomía, ni siquiera con Fraga aconteceu isto, non? Tamén quedan menos cousas por transferir, Bueno, quedan... Isto que está pasando agora mesmo coa AP9, que a mesa do Congreso a pode mandar para 2 anos atrás, o sea, para 2 anos máis tarde, lembremos que había tamén un acordo no Parlamento Galego para a transferencia de competencia de tráfico cando estaba o bipartito, e chegaba á mesa do Congreso no 2010, e xa daquela xa non se falou, porque cambiou o goberno de Galicia, non? Bueno, É que hai moita dilación de claro, é plazos moita hasta que dilación, se poden sustancia o cambiar debate, moitas sí. cousas, non? Ben, a onde eu quería ir indo ao que ti formulabas, non? Sí, sí. Hai un problema na política cando todo se sustenta na aritmética, no regulamentismo, non? Eu recordo un caso que para min foi exemplar na política do Estado, cando o PSOE e o PS gañou as eleccións en Euskadi, podía ter posto creo que era Besteiro, me parece que era, un histórico presidente do Partido Socialista Obrero Español, non recordo como chama agora, que podía ter sido presidente, Lendakari, e no seu lugar permitiron que por razóns históricas o Lendakari fora do PNV, non? Aquelo foi un xesto que contribuiu pois a consolidar un proceso transicional, non? Ben, sin embargo, agora mesmo vemos nun caso como este, donde creo que o conxunto da cidadanía que ten coñecemento de causa, pois identifica a reivindicación da AP9 co galeguismo, co nacionalismo, e neste caso moi concretamente co Bloque Nacionalista Galego, non? Que problema habería en que o Bloque Nacionalista Galego estivera presente no debate parlamentario en Madrid, por exemplo, ou na negociación que se poderá efectuar coas entidades do Congreso de Diputados para materializar esta transferencia, ou co goberno español, non? Non, o que se busca é pois facer valer a aritmética parlamentaria do regulamento do Parlamento Galego nesta cuestión. Bueno, eu creo que o Bloque Nacionalista Galego fixo o traballo que tiña que facer nese caso, e creo que debe ser recoñecido como tal, e os demais, pois, efectivamente, quedan retratados en este acontecemento, non? Que é que eles queren, pois, aproveitando, efectivamente, a razón legal que lle dá o regulamento do Parlamento de Galicia, pois facer valer a súa posición. O ciudadano se pregunta, ter as competencias na autopista na AP9, que lle aporta a Galicia Pois mira, e ao goberno? vou poñer un exemplo. Non, se Ti lembras... eu che sei o que podría aportar. O cidadán, lóxicamente, pode preguntarse moitas cousas, porque, evidentemente, todos descoñecemos moitas cousas do entramado político-administrativo, non? Pero quero lembrar o que aconteceu nos incendios do 2006, no 2006, e a atitude que tivo a concesionaria, e quen tivo que limpar as cunetas da AP9 como consecuencia dos incendios. Se a competencia fora galega, non habría que esperar a ver se que Madrid lle decía algo a concesionaria. Diríamos nós directamente, e iso iría a fume de carozo. Creo que sí que importa. Tamén no feito de que haxa personal ou non contratado nesas cabinas. Por exemplo, ou cando se tivera que, por diversas razóns, chantar durante unha hora un atasco, se esas persoas tiñen que pagar ou non. A resposta sería máis inmediata, porque se algo ten demostrado o Estatuto de Autonomía e o Autogoberno é que canto máis perto este a toma de decisións do cidadán, antes se resolve. Mellor ou peor, pero antes se resolve. Sí. Eu creo que hai tres aspectos que eu introduciría moi brevemente.
este último que ti acabas de presentar. Na filosofía todos os grupos están de acordo, porque se ten demostrado nestas décadas de autonomía, nestos 30 e pico de anos, que efectivamente xestionar desde máis experto significa, na maior parte dos casos, facelo con, bueno, técnicamente mellor e coñecendo máis de perto os problemas e, polo tanto, acertar. Polo tanto, nesa filosofía todos están de acordo. Logo, hai unha falacia que xa foi apuntada por aquí. Esa xestión e que esas competencias sexan transferidas significa que os cidadáns imos ter autoestrada de balde ou que nos vai custar menos? Non necesariamente. E terceiro, que tamén era o tema que un pouco está por debaixo. O BNG, malia ser o grupo que introduce esta proposta, non pode defendela no Congreso dos Deputados. O mellor é unha boa ocasión para que reflexionen por que razón están na marginalidade, cando tiveron representación no Congreso dos Deputados históricamente, reflexionen eles, claro, que reflexione o BNG, claro. por que non teñen representación e por que se situaron paulatinamente na marginalidade e por que o povo os sitúa na marginalidade nas últimas eleccións celebradas. Non? Entonces, claro, son tres aspectos moi interesantes porque nos axudan a descubrir e a facer o esbozo do tipo de país que temos. Non? Sí, pero bueno, Sí. perdona, o reglamentarismo, sí. Pero o reglamento é o reglamento e quen ten representación e quen non ten representación non ten No, representación. que penso que se crea paradoxa, esa de que o contexto reformulado se quedaron a marxe totalmente. Sí, no, o que pasa é que isto é o reglamento, pero claro, a Constitución creo que señala que as asambleas daquela ainda non había comunidades autónomas cando se fixo a Constitución, pero xa señala que as asambleas regionais ou das comunidades autónomas poden, nestos casos, estar representado por 3 personas do Parlamento de Galicia. Pero non dice tampouco que señan os 3 partidos máis votados, son 3 persoas. Non? Sí, bueno, entonces, agora que eso é un pouco o que reclama o BNG. O que reclama o BNG. Oye, eu teño moralmente... Pero teñen que ser 3 representantes indicados polo Parlamento Galego, Claro, se non recordo mal. Isto non implica que teñen que ser tampouco diputados. Non, pois 3 persoas elegidas ou nombradas polo Parlamento de Galicia. Entonces, bueno, eu entendo, bueno, non sei, entendo o do BNG de reclamar un pouco, pois, bueno. Cando se defendeu o nome de A Coruña e o nome de Ourense, foron 3 parlamentarios, cada un do PP, PSOE e BNG, a defenderlo na posta en escena no Parlamento en España. Leva razón, sí. Bueno, pasamos a outro tema, porque isto tamén agora quedará para dentro de 2 anos, máis ou menos, a súa efectividade, non? Estamos en vísperas do Día das Letras, e como o próximo programa tamén o temos o xoves xa pasada a festa, eu quería tamén que me fixeseis unha reflexión un pouco sobre a persoa que este ano é o homenaxeado, Carlos Casares, e despois tamén, sempre que chegan estas datas, pois fálase da saúde do idioma, non? Así, moi brevemente, pois quería que me contaseis as 2 cousas. Empezamos, Ana, por ti. Pois, precisamente, tratouse esta mañá no Consello da Xunta o referente á segunda cuestión que aí anotabas da lingua, que logo de corrixir a data de que as letras galegas son o 17, pois parece que hai un programa para que a mocidade teña menos presuizos, a palabra foi tal cal, do presidente da Xunta de cara ao galego, porque hai a Francia comprendida entre os 18 e os 25 anos, que son a que apunta o ILGA, que ten unha especie de menor uso, e de cara a que esta data se dedica a Carlos Casares, pois que é un escritor que chega moi ben a todas as idades, pero en concreto a esa, pois espero que, aunque sexa nesta semana, igual que os nosos mandatarios, lean algún libro seu. Bueno, escribiu, sobre todo, tamén moita literatura infantil, igual que Perozo, non? Sí, no, que además o día 17 estará nos quioscos un libro que fixen sobre Carlos infantil. Bueno, no caso de Carlos, pois mira, eu estou moi ledo de que por fin, a Carlos Casares se dedicara ao Día das Letras Galegas, que se podría preguntar por que, se en moitos casos a todos se lles dedicou a los 10 anos da morte, que é o preceptivo,
A Carlos se agardou tanto entrando por diante outros que levaban menos tempos mortos. Pero bueno, ao marxen deso e todas as conspiracións que poda haber no mundiño da cultura galega, con relación á lingua, o problema non só non está nos dos rapaces, nos mozos de 18 a 25 anos. Temos un problema cada vez máis graves en infantil e primaria. Infantil e primaria, o desuso da lingua galega, non sei se hai datos, eu non os teño, ni me preocuparei de buscarlos, pero por la propia experiencia eu vou a moitos centros escolares a dar charlas sobre mis libros, os centros que ponen de perceptivos algunos de mis libros, sobre todo para os pequenos, para infantil e primaria, que tal, eu vexo cada vez vexo máis profesores, cuidado que che digo, máis profesores que falan menos galego. E moitos profesores incluso, daqueles que teñen a obriga porque son os profesores de galego, os vexo máis desanimados, me estou referindo aos centros públicos especialmente que teñen máis tal, porque nos privados aí moi pouca vontade en moitos casos de facer sementeira co galego. E eu creo que temos un problema bastante grave nese senso, porque, ademais, os nosos fillos algúns e netos outros están sendo cada vez máis culturizados en castelán, porque agás a Televisión de Galicia e a Radio Galega, que emiten pois prácticamente sus 24 horas en galego, non hai medios de comunicación de masas, non me refiero a las revistas ou aos periódicos que podan interesarnos aos que estamos nesta guerra, que xa estamos tan cansos que a veces tamén dis, bueno, pues mira, se isto que hai que ímos facer, haberá que rendirse. Pero ves que o 90% do que lle chega aos rapaces pequenos, eu non entendo por que a Televisión de Galicia, por exemplo, non ten un canal como que é onde están enganchados como Clan, como Boeing ou como Disney. O sea, eu creo que a Televisión de Galicia tiña que ter a obriga de ter un segundo canal exclusivamente infantil. Tiña que ter ese tal. Si queremos realmente ter sementeira sobre o tal. Porque é o canle público. O que pasa é que temos un canle, un primeira canle que, bueno, que é generalista, está moi ben, nos gustará máis, nos gustará menos, pero aí está emitindo en galego. E logo temos un segundo canle, que podría ser perfectamente un canle infantil, que non sei a que se dedica, pois eso, a cultura, a facer programas culturais e tal, que incluso emite programas, o sea, películas, en versión original, en inglés, en holandés e en non sei quantos idiomas máis. Bueno, é absolutamente ridículo nese senso. É dicir, eu que habería, aproveitando que chega este día, eu coido que habería que reivindicar un canle masivo para os pequenos. Porque eu teño unha nena de 10 anos e o 60% da televisión que ve, a ve en castelán. En galego non ten prácticamente nada que ver. En galego non ten nada que ver. Por lo tanto, na miña casa falase galego e falase castelán sen ningún problema, entón a miña filla é bilingüe perfectamente, pero a culturización do que lle ven de fora é absolutamente castelán. Entón, eu creo que aí é onde está o verdadeiro problema e o verdadeiro perigo, porque cando Alonso Montero escribiu aquelo de informe dramático da lingua, vai acabar cumplíndose, aunque agora os parámetros sexan outros. Pero, claro, están as redes sociais, están los maquinillos, está todo isto. O sea, eso están ou en castelán ou en inglés. É dicir, o galego está absolutamente ausente. E os que facemos literatura infantil, que nos esforzamos en facer, en traballar, en tal, a mí mañá me ven un editorial en español que vendo, pois non sei, 15 ou 20.000 exemplares e, mientras en galego, estou vendendo 1.000, 1.500. Al final, que faz? Acabas escribindo en castelán. Bueno, a ver, a Televisión de Galicia ten programación infantil na segunda cadena. Programación, pero non canle. Bueno, sí, é certo. E además, en determinadas horas, pois é normal, se é de madrugada ou de noite, que teñan
outro tipo de programas tamén culturais que ese tipo de cine tamén eu quero defender a Televisión de Galicia. Non, si eu defendo, Luis. Eu traballei moitísimo pola Televisión de Galicia. Sei que por eso a criticas, que No, porque vamos ver, no, en serio, eu tamén sou crítico. Eu a critico non no senso de crítica de tal, porque es que non, o sea, que os custos non serían moi grandes. Retomamos o tema do Día das Letras de Marcelino. Eu a verdade é que creo que o Día das Letras Galegas é unha boa ocasión para reflexionar e tomarlle o pulso ao estado da lingua en todos os aspectos, non? E desde logo eu vexo que estamos instalados nunha contradición ou nun paradoxo, porque probablemente nunca, como nestos momentos, os rapaces e rapazas saen da súa formación obrigatoria con un maior nivel de competencia lingüística, é dicir, que non dubido que cando terminan o bacharelato, os distintos niveis educativos, coñecen, saben escribir, falar, etc. E, en cambio, nunca houbo tan pouco incentivo para falalo e, de feito, porcentualmente descende o número de falantes. E cando penso nesta situación, que, bueno, os que se dedican á sociolingüística sí que teñen os datos e nos los transmiten de vez en cando, penso no que foi a nosa propia situación, porque eu pertenzo probablemente á última xeración que non foi escolarizada en galego, nin tiña asignaturas de galego, non existía o galego no ensino. E, en cambio, o meu caso e os de persoas da miña xeración e anteriores, tiñamos a ilusión por falar a lingua, por coñecer a súa norma, por ir estando ao día de como cambiaba a normativa do galego a partir de comezos dos anos 80, que se aprobaron as primeiras normas ortográficas e sintácticas, etc. Bueno, esta ilusión, esta emoción que debería provocar a lingua e cautivar os falantes para que aumentara o número, non se dá a pesar da competencia lingüística. Entonces, creo que un traballo político por facer é o da ilusión, o de ilusionar e generalizar a importancia de falar a nosa propia lingua. E logo, eu quizá discrepo do que decía o amigo Xosé Antonio Perozo, dos filmes en versión original, porque temos o exemplo moi cercano de Portugal, que desde pequeniños os seus dibuixos animados, as películas, todo están escuitando en lingua original subtitulada no portugués e, oye, é que acaban tendo unha competencia en inglés, en francés, por lo menos nesas linguas, que é admirable e logo vas a... Pero es que os da galega non están ni subtitulados, Bueno, é en versión original, pero creo que lle poñen subtítulos, non teñen ni subtítulos. Non, esa é obra cadabrante. Eu creo que sí teñen subtítulos. Que non, que usted me he parado a ver algunha película e dicir, pero como non subtitulan isto? É dicir que o dos subtítulos e o das linguas orixinais para aumentar, ademais do galego e do castelán, o coñecemento das linguas, eu estimo que sería unha estrategia barata e magnífica. A ver, se eu non estou en contra de que haxa películas en versión original, non. Eu o que digo é que son espacios que deberían estar cobertos por o galego para os rapaces. Xoan, porque se nos está acabando o tempo. Primeiro, no tocante a figura de Carlos Casares, a min pareceme que se actuou de xustiza. Eu sí que son dos que foron escolarizados a medio camiño algo en galego. Aprobouse a Lei de Normalización Lingüística no 83, a min pilloume na educación básica, e entón había unha profesora de lingua española que nunha hora de lingua española nos daba un libro que traducíamos ao español. Esa era a nosa educación en galego, non? Con diccionario. O segundo libro que tíamos que traducir pois era de Carlos Casares, non? E creo que se actuou de xustiza, ademais, con un autor que tocou moitos paus no aspecto literario, non só a literatura infantil, hasta fixo ensaios dedicados tamén a moitos autores galegos, por certo, e tamén se comprometeu políticamente, o cal creo que fai moita falla aquí, e isto me leva xa ao segundo plano. A mí me gustaría que o Día das Letras Galegas, compre relembrar que é o día 17 de maio, non o 15, como pensa o noso insigne presidente, pois que tiene que ser un día de celebración. A mí me gustaría que o 17 de maio fora un día de celebración e, lamentablemente, ten que seguir sendo un día de reivindicación, non? E iso tamén fai que a xente se canse da cuestión do galego, non? Partamos da base de que non existe, asumamos que non existe cooficialidade real, porque eu teño a obriga de coñecer o castelán, pero teño o dereito de coñecer o galego, e iso se me sitúa nunha situación diferente. Non hai unha cooficialidade real, non? E, de logo, tamén creo que os responsáveis políticos non están, en ningún caso, á altura do que hai que facer co idioma, non?
E é certo, hai que seducir, hai que identificar o idioma co que un é. E cando non existe xa esa identidade, cando xa se perde a percepción do que o galego é idioma propio, cando a rapazada é escolarizada efectivamente coa mellor capacidade de competencia lingüística, pero percibindo que é un idioma estranxeiro, que o galego é ese idioma estranxero que nos dan e que non sei por que me suspenden. Vimos agora na selectividade xente que quedou exenta porque estivo fora. Ben, de acordo, pero tamén estiveron fora para o español. Non pedir unha excepción do español, pedir unha excepción do galego, non? Quero dicir con isto, que a gravedade de todo isto é que xa non hai identidade da xente moza con isto. E, curiosamente, o galego é a 16ª lingua en uso nas redes sociais e en internet, non? Creo que a mellor a esperanza pode vir por aí. Bueno, quedanos moi pouquiño tempo e aquí no guión tiñamos previsto falar tamén da viaxe do Papa a Fátima, que se cumplen 100 anos do 13, o día 13, da aparición da Virxen, e entonces con este motivo o Papa viaxa e, bueno, e se produciron algúns problemas nas fronteiras que creo que están xa máis ou menos solventados, non? Onte eran graves, hoxe xa creo que foron menos e, bueno, queríamos me fixese un pequeno comentario e despois tamén un pouco, a ver, non sei se podemos reivindicar que o Papa tamén veña a Santiago, non sei se antes do ano 2021, non sei. Pero, sí. Hombre, eu creo que si ven que está moi ben, porque é un bon negocio, que funciona. E ademais temos un Papa que fala en castelán, que non hai problema, e que se lle cadra vai falar en galego, porque mañán, o sea, este día vai falar en portugués en Portugal. Bueno, está moi ben. A mí o da fronteira me pareceu absolutamente abracadabrante, é dicir, o de pechar prácticamente as fronteiras para que controlar a entrada de xente en Portugal, se fala de un provincialismo por parte dos nosos veciños tremendamente terrible, non? Pero hai que pensar que sería por motivos de seguridade. Pois para caramba, eso se hai acordos con España para que esa seguridade, o que se poñan nas fronteras, pois seguridade por unha banda e por outra, e punto pelota, pero pechas as fronteiras porque ven o Papa, bueno. Pois cando veña Putin non sei que teñen que facer. Que onte houve coras de hasta 3 kilómetros, que estaban restringidos e era menor, pero onte foi unha barbaridade. É un disparate. Sí, bueno, como decía, creo que a situación está mellorando, non? O sea, sí, no, porque están abrindo as fronteiras. Un pouco de a visita a Santiago, porque así xa que estamos aquí, ou que queirais, non? Eu desde logo penso que son moitos os galegos que se están preguntando si ven a Fátima, que está tan perto de Galicia, por que non ven a Santiago de Compostela, porque é certo, eu quero ser obxectivo nesto, que as viaxes, os destinos que elixiu este Papa foron realmente, en moitos casos, destinos, digamos, entre aspas, de risco, de xente e países moi marxinados, moi afastados e moi deixados da man da institución eclesiástica, e, polo tanto, pareceme ben que el vaya a sitios que non tiñan visitado con anterioridade aos papas ou que están pasando circunstancias políticas, sociais moi duras, pero, bueno, Santiago de Compostela... Os últimos 4 papas todos viñeron a Portugal, a Fátima. Sí, pero quero decir que... E a Santiago tamén, non? E a Santiago, pois, Xoan Pablo II estivo e Bieito XVI estivo no ano 2010, pero Santiago de Compostela, bueno, pois é unha cidade apostólica, aquí venerase a tumba do apóstolo, e sen dúbida sería moi ben recibida a visita do Papa, e, polo tanto, é inevitable que moita xente se pregunte se está aquí tan perto porque non ven a Santiago, e en todo caso sería bo que no 21... Malas comunicacións ferroviarias. Bueno, eu simplemente terminamos, Xoan, contigo. Engadir que como europeísta convencido a mí non me gusta que se suspenda o espacio Schengen, aínda que tamén teño que decir que Portugal tamén foi suspendido cando foi da Eurocopa, se non me equivoco, non? Nos contextos actuais, eu creo que a razón principal é da seguridade. Claro que tamén é certo que sabendo que había que repoñer temporalmente a fronteira, a axilidade na prestación do servizo tamén tiña que ser algo previsto e creo que algo que non estiveron á altura das circunstancias, non? Bueno, pues rematamos, tiñamos previsto aquí tamén plantear esas primarias do PSOE, pero tamén haberá tempo para falar deste asunto e outras cuestións como da Fiscalía, bueno, pero que tamén vai a dar para largo, non? Agradezco aos 4 a súa presencia, a Xoan, a Marcelino, a Xosé Antón Perozo e a Ana Martínez, e a todos vostedes por seguir connosco un día máis.